Vivir a carón dun supermercado da droga pode ser un pesadelo, pero vivir rodeado de tres é un inferno. Roubos, danos en coches e vivendas e, sobre todo, desacougo. Iso é o que denuncia a veciñanza da zona de Catabois en Ferrol. O sobe baixa de toxicómanos mantenos en estado de alarma permanente. Kilómetro cero da Milla de Ouro da droga en Ferrol. Isto é un desbarajuste, isto é non poder vivir. Aquí estamos con tres, los de abajo, os de o cementerio e os de San Mateo. Uno vende la heroína y el otro vende la cocaína. A ver si esto es una romería. Un ir e vir de toxicómanos constante dun a outro lado da rotonda. Venimos a consumir, punto. Estoy enganchado a la heroína, no tengo bien ahora mismo la cabeza, lo estoy pasando mal. A ver, é xente nova, están destragados, pero é xente que xa leva tempo consumindo. Métense polo medio da rotonda, cambian, pasan por aí polo medio da rotonda, pola carretera e para, se queres. A moita xente xa coñeces de vista, xente cun problema importante de drogodependencia, que hai unha serie de interlocutores que se están beneficiando. A vía de servizo, tal cual metáfora, desemboca xusto na entrada do asentamento dos Chaquetas. Son os máis perigosos, con vixilancia permanente á entrada e á saída do poboado. Aquí lo tiene más controlado la policía, porque le pegaron a un policía y se lo tuvieron cerrado y todo, de que no podía entrar y salir nada. Ya te decían, pa Frixeiro, pa el polígono. No, para o cementario, te decía. O grupo que viven aí están fora. Teñen moi controlado a xente que pasa por aí, os coches e todo, matrículas e todo. Hai un sistema que de fogata que cando bota fume ou é que teñen escondido, ou é que veo a policía. Levan aí toda a vida ao pé dunha zona comercial dun instituto e do hospital, onde moitos deles teñen posto fixo. En canto teñen para unha dose, a correr. Voy ahí al aparcamiento, porque la pensión ya me la comí. Pillo, me da igual, una micra, 2 micras, 1 gramo, lo que me lo fumo y salgo sin nada. No, yo fumo dentro. Si a mí me cachen ahora, yo no llevo nada. Ya me lo fumé. Pero hai días malos, e cando o mono apreta... Les vale todo. Para llevárselas a vender a los campamentos, estando así casi como con la puerta cerrada del negocio y estando dentro yo, el tipo cogió, entró para adentro, cogió 3 garrafas de agua de limpia parabrisas. Entran nas fincas, roban as cousas. A mí as macetas que tiña todas por aquí mas levaron. Unha barbacoa, me faltaron 3 pantalos dos cativos. Non sempre foi así, non sempre foron tan agresivos, violentos e desesperados. Na zona botan en falta os tempos de Malasombra, un patriarca dos de antes.